Gas Natural Fenosa é un grupo multinacional do sector enerxético que conta con máis de 20 millóns de clientes nos 5 continentes. A nós, porén, gústanos máis definirnos como produtores de solucións, de ideas, especialmente para pemes como a súa. En Gas Natural Fenosa traballamos para desenvolver produtos e servizos adaptados ás necesidades de cada sector, analizando cada ano o consumo de máis de 2.000 pemes. Asesorámoslle continuamente para que adopte as medidas de optimización enerxética necesarias, por exemplo, revisando periódicamente que a potencia contratada se adecua á súa actividade. Comprobamos que unha PEME que aplique medidas de eficiencia pode aforrar de media máis dun 16% do seu consumo enerxético. Ademais, como as necesidades de cada empresa son diferentes, creamos solucións de aforro á medida de cada unha, así como ofertas especiais para as que teñan varios puntos de subministración contratados. Por último, poderá gozar de máis ofertas realizando todas as súas xestións online. En Gas Natural Fenosa sabemos que tan importante como a subministración é dispor dun bo servizo de mantemento da instalación de gas e electricidade que responda eficazmente perante calquera imprevisto para que vostede non teña que se preocupar de nada. Tamén poñemos á súa disposición un equipo cualificado de axentes especializados en PEMES, así como un área privada online para que realice todas as súas xestións onde e cando queira. E que en Gas Natural Fenosa sabemos lo difícil que é facer crecer un negocio. Por iso traballamos día a día para ofrecerlle as mellores ofertas e crear produtos e servizos que dean resposta ás necesidades de pequenas e medianas empresas como a súa. Gas Natural Fenosa, a enerxía que pensa.